Transcorrida unha semana dende o seu inicio, Medio Rural segue sen dar por controlado o incendio que afectou a unhas 2.200 hectáreas de monte, pertencente aos municipios de Boiro, Pobra do Caramiñal e Ribeira. A preocupación destes tres concellos céntrase agora en analizar os danos causados polas lapas e as posibles consecuencias que poderían derivarse do incendio. Un dos aspectos que máis preocupa é que a cinza poida afectar os acuíferos, algo que por desgraza está empezando a producirse. Impedir que as cinzas cheguen vai a ser moi difícil prácticamente, pero bueno, limitalo e que canto antes se deixe ter ese efecto. Nos temos a catación do río Pedras que vai a estación depuradora de Roupión, que se vai ver moi afectada, non? Todo o monte que está nas conocidas piscinas do río Pedras, gran parte está calcinado, esas cinzas van a vir ao río e, bueno, xa se notaron, me comentaban hoxe da empresa concesionaria que xa se notou, eso implica pois un aumento do pH, máis gasto en cloro e ao final pode chegar pois a inutilizar auga e ter que tirar, por sorte temos a do río Ulla, pero bueno, os concellos temos un límite de uso da auga que nos chega do río Ullo e é preocupante a situación a ese nivel. Tamén preocupa a situación na que quedou o terreo afectado polo lume, sobre o que urxe actuar de contado, para evitar así a súa erosión antes da chegada das chuvias. No Concello da Pobra, por exemplo, nos preocupa moitísimo, creo que xa o mencionei en algúns medios, a estabilidade dos camiños, sobre todo no acceso ás piscinas, na subida que temos a ruta peonil. Se hai un problema que temos habitualmente co tránsito das persoas, pois ora que non existe vegetación que o protexa vai a ser devastador. De feito, o venres quedamos coa técnica aquí no Concello da Pobra ás 11 da mañán para visitar a zona e que nos propoña medidas que podamos xa afrontar dentro do Concello. Nos vamos a intentar facelo o mellor posible. Tamén preocupa que coa chegada das chuvias e as conseguintes escorrentías, a cinza vai a parar á ría, afectando os bancos marisqueiros, como xa acontecera durante a vaga de lumes de 2006. Chega a ría tamén un problema, cambian os ecosistemas e afectan de distintas maneiras. E, bueno, da ría o problema máis grave xa sabemos de cara ás avenidas de auga que poden vir no verán, sin que a vegetación frene, se incrementa moitísimo a escorrentía de auga, aparte, como decía, na Pobra se queimou en zonas de moitísima pendente, co cal a escorrentía se vai a ver moi aumentada, e iso sí que é unha solución que hai que traballar máis a longo prazo, non? Hai que esperar que se rexenere a vegetación e nos facer o posible. Desde a Consellería sí que nos dixeron que todo o que solicitemos en canto a restauración que van a intentar facelo. Os tres alcaldes xa teñen solicitada unha reunión co conselleiro de Medio Rural, José González, para analizar posibles medidas a implementar, así como as axudas a comunidades de Monte Segando que resultaron afectadas tamén polo incendio.